Eu son Javier Rocamonde, de Marche Arquitectura e Territorio, e somos arquitectos que nos dedicamos a facer proxectos de millora do hábitat en todas as súas escalas, dende intervencións no espacio público, a nivel territorial, rehabilitación de arquitectura popular, algunha con valor incluso a nivel catalogada, outra non, bueno, todo un pouco no relacionado coa mellora dos espazos que habitamos. Pois xusto empezamos o proxecto cando entramos no coworking, xa nos viñamos dedicando a isto dende fai aproximadamente 10 anos, algo máis, e cando decidimos voltar a Galicia, porque estábamos fora, foi cando montamos o proxecto entendido como está a día de hoxe. Entón a evolución do proxecto comeza na nosa entrada no coworking e empeza sendo unha empresa que empeza e ten que buscar proxectos, empezar a ver onde se especializa e onde non, e todo ese proceso foise facendo en paralelo á estancia aquí. Realmente agora xa temos traballo, temos o día a día bastante ocupado e o que estamos tratando de consolidalo e de facer que iso permanezca no tempo, que non sea unha cuestión temporal. Pois quizás non sexa o máis reciente, pero foi o que me veu agora a cabeza, porque reflexa un pouco a maneira de traballar que temos, que é El artesano, de Richard Sennett, que é un libro no que, entre outras moitas cousas, explica esa maneira de traballar e de entender e de vivir que tiñan os artesanos, que siguen tendo, pero cada vez hai menos, na que probablemente non sexan capaces de explicar moi ben o que fan, pero si teñen moi claro como se fai ou como hai que facelo, e non necesitan recoñecemento externo para seguirlo facendo, é dicir, o feito de que para eles este ben xa é suficiente motivación como para continuar. Entón, un traballo a longo prazo, no caso dos artesanos, vai de xeración en xeración, pero identificámonos un pouco con esa idea de entender o noso oficio neste caso.